A Deputación de Ourense, a través do INORDE, destinou un orzamento de 41.354 euros en axudas a 8 asociacións de comerciantes da provincia que concorreron á convocatoria de axudas para as asociacións de comerciantes ou asociacións empresariais da provincia que integren comerciantes postas en marcha por terceiro ano consecutivo por o organismo provincial para cooperar en accións de dinamización e promoción do comercio local. Todas as entidades solicitantes que presentaron axeitadamente a documentación resultaron beneficiarias destas axudas. Nesta ocasión son 8 as entidades beneficiarias, 2 máis que o ano pasado, destas axudas que serán destinadas a realizar campañas, accións de bonos comercio ou a promover prácticas que fomenten a sustentabilidade e a economía circular no tecido do comercio local. Esta liña de axudas chega ata 6 comarcas distintas da provincia: Valdeorras, A Limia, Ribeiro, Carballiño, Maceda e Ourense, e unha entidade de ámbito provincial como é a Asociación de Floristas.